Benvidas e benvidos a un novo directo máis do Orgullo Galego, un directo que é especial pois por tres motivos. O primeiro é porque hoxe pois chegamos ás 100 conversas en Orgullo Galego. Bueno, se non foi na anterior, en esta teño un pouco de dúbidas, pero aí andará. O segundo motivo é que estamos en Ourense gravando este directo cunhas convidadas de luxe para un tema que tocamos que eu creo que é moi necesario e moi importante, sobre todo para no marco das próximas semanas, non? E isto enlazado co terceiro motivo que hoxe non vades a ter que sufrir o meu fondo terrorífico cunha estantería aí con plantas colgadas. Hoxe temos un fondo como Dios manda, unha comunicación como Dios manda. E nada, que encantadísimos de facer este novo directo. Vou saudar por aí a quen está. Bueno, Kikos GZ, agradecer o Prime, o Monstro da Empanada, como non, aí está sempre contando miñocas. Que tal? Moi boa noite. Hoxe é un directo moi especial, pois porque vamos a falar dunha temática pois que non sempre tocamos, non? Aquí facemos sobre todo temáticas sobre mitoloxía, lendas, historia, actualidade. Hoxe vamos a falar sobre Ourense, con todo o que iso representa, non? E con todo o que hai que falar. E é un directo pois que, como digo sempre, logo vai a quedar subido na nosa canle de YouTube, vai a quedar subido tamén en formato podcast no iVoox, se todo vai ben, porque aí non me levo moi ben co Spotify, quedará subido tamén no Spotify. E tanto as 100 conversas anteriores como estas, pois para a xente que estades agora e que non vades a poder estar todo o directo, nos próximos días quedará subido ali para que poidades ver, non? Entón nada, animarvos pois a seguirnos por esas redes sociais. E como digo, hoxe vamos a falar de Ourense, e para iso temos a tres convidadas que entendíamos, non, que representaban perfectamente a ese Ourense diverso, plural e que ten moitísimo que dicir, non? Por a miña dereita temos en primeiro lugar a Antía Pousa, que se non me equivoco é activista da Marcha Mundial das Mulleres e socia traballadora cooperativista en Xeracción. Moi boas, Antía. Hola, boa noite. Tamén temos a Noemí Vázquez, que ela é responsable da Arca de Noé, un lugar que aparte xa é... Xa unha cousa da Noé. Da Noé, sí. Dicen de Noé, non? É que confunde moito, ademais. Sí, é bueno, que é un sitio que xa é referente xa non só na provincia de Ourense, sino tamén no conxunto do país como un espazo de referencia cultural. Entón, nada, graciñas por estar aquí. Obrigada eu. Nada, a miña esquerda temos a Noa Presas, que é profe de galego, por fin, non, profe de galego, e ademais deputada no Parlamento Galego. Moi boas, Noa. Moi boas, gracias por convidarme. Graciñas igualmente. E nada, vamos a comezar. Comentan por aí todo cara coñecidas, e que hoxe eu tamén quero presumir de que estamos nun estudo super guai que teño por aquí diante na pantalla, que nos podemos ver nós, temos os comentarios. Entón, como digo sempre, e antes de comezar xa coas preguntas, se queredes deixar reflexións, comentarios, preguntas, etcétera, no chat, intentarei metelas todas. Sí que é certo que non poderei ler todas, pois porque temos o tempo limitado, pero ide comentando aí que eu intentarei metelo, non? Entón, para comezar, eu vou a comezar contigo, Noa. Eu quería preguntarvos, pois un pouco para romper o xeo, como se vamos a falar de Ourense, pois que representa para vos, para ti, Ourense, non? Ese concepto Ourense, non... A xente pensará tamén que vamos a falar só da cidade, que tamén, non? Pero o que é o concepto Ourense, que representa para ti? Pois, por unha banda é casa, non? Nese sentido afectivo, e pola outra é certo que Ourense funciona un pouco como unha comarca xigante, non? Eu sempre falo en plural das comarcas de Ourense, porque é certo que cada unha ten as súas diferenzas, pero quizáis o feito de ter só unha cidade nesta parte do territorio e o feito de que históricamente estamos bastante abandonadas a nosa sorte polas administracións, crea certo sentimento de cohesión que noutras partes, pois o mellor un veciño de Cedeira e un veciño da Coruña non teñen, ou alguén de Ferrol e alguén de Ames. Creo que nós temos máis ese sentimento de tribo, non? A ourensanía, que lle chamades, non? Polo teu lado, Noemí? Sí, un pouco, estou de acordo con Noa, que, bueno, non sei se é porque somos poucos e poucas, que iso, que somos unha tribu e tamén é a miña casa e tamén, bueno, iso, que un pouco que quero que a miña aldea non morra e a miña aldea forma parte de Ourense e a miña aldea é a miña comarca e un pouco é a provincia tamén.
Eu comparto coas compas este sentimento e creo que ten moito a ver co que decía Noa antes, non? Creo que nun espazo que foi tan maltratado históricamente, o feito de ser resistencia cohesiona, non? Para sobrevivir, pois temos que xuntarnos, temos que facer esa tribu, crear esa rede para reivindicar, para loitar e para poder sobrevivir. Entón, sí creo que temos como un sentimento identitario moi potente. Eu xa para entrar en materia, como temos o tempo limitado, vamos a entrar xa directamente. Eu quería falar de migración, ese concepto que é tan importante, que marca ademais o día a día, non, da xente que vive no conxunto da provincia de Ourense. Eu lendo algúns datos, non, contaban que ata os anos 50 aproximadamente a provincia de Ourense medraba sempre en poboación, non? A partir de aí a provincia de Ourense foi perdendo continuamente poboación. E ademais non era xente só que liscaba o estranxeiro, non, senón que tamén que marchaba a outras localidades do país, Vigo, eu podo falar de Vigo, que no meu barrio onde eu vivo en Coia hai moitísima xente de Ourense, moitos xa son fillos e netos, non? Entón, ademais estamos nunha das provincias máis envellecidas de todo o Estado español, entón quería preguntarvos por que pensades que se dá este fenómeno. Sei que isto é unha pregunta moi ampla que podría dar xa só para un directo, non? Pero un poquinho, para empezar, para debullalo, por que pensades que sucede isto? Eu creo que a resposta rápida é porque hai que comer. Basicamente non hai traballo, non? Entón, quizáis noutras partes do noso país a emigración do que sería a xeración dos meus pais pois quedou aí, non? Eu, por exemplo, os meus pais, os meus avós estiveron emigrados, pero logo tamén, xa na miña xeración, na anterior, na seguinte, compañeiros do Insti, o meu propio irmão, repítese iso, non? E repítese o que mellor noutras partes do país non hai con tanta intensidade porque falta desenvolvemento industrial, faltan iniciativas para afincar xente aquí e que tome tamén a decisión de vivir, non? Entón é a pescada que morde a cola, hai cousas que se explotan de Ourense como a enerxía e hai outras que se abandonan, como é todo o tema do medio rural que podería dar lugar a poder asentar poboación. Entón, vanse, o abandono vais acumulando e ao final a xente acaba marchando, algunha volve, outra non dá regresado e hai esa tendencia. Sí, un pouco, estou de acordo, non? E tamén iso que tampouco interesa que nos quedemos, porque se interesara tirarían por isto. Levamos desde os anos, desde principios da década, desde principios do século XX, xa despois a América, despois nos anos 50, 60, e isto é un continuo. E entón, agora, eu hoxe entereime que son Suiza de Paz no Concello de Sandiás e só non tivemos ningún nacemento este ano, en 2023, e en 2022 debe nacer un rapazo, unha rapaza. E entón esa é a realidade. Comentan por aí que estamos no punto de que xa emigran ata os fillos os ergades o PP. Non, sí, aquí a emigración afecta a todo o mundo, entón... E o problema é que as persoas tampouco voltan, porque non deixa de haber vínculo. Esas persoas que marcharon para Vigo xa non hai vínculo emocional con eses lugares. De feito, na miña aldea, os pais, a xente da miña idade que os seus pais ou as súas nais marcharon, os fillos, os netos das persoas que quedaron na aldea, xa non están vindo, non veñen nin nas vacacións. Ti como ves isto? Pois é bastante dramático, non? Que isto suceda, e concordo con que non só que non se faga nada para asentar poboación, sino que interesa que esta sexa unha provincia absolutamente que sexa un deserto, non? E iso foi un traballo de pico e pala que dende as distintas administracións, tanto da Xunta gobernada polo PP como da propia Deputación de Ourense, non se fixo ese traballo non de asentar, sino todo o contrario, sino de facer que isto se convertirá nun deserto para que puideran campar as súas anchas e non tivesen nin a resistencia de persoas que defenderan esta terra, non? Creo que agora mesmo sí que vexo que hai un cambio, non? Non digo que vai a ser automático, que empece a medrar a poboación na nosa provincia, nin se asente no rural, pero sí creo que hai un cambio de perspectiva e que agora, como decía Noa antes, que a resposta era porque había que comer, siga habendo que comer,
pero non temos a idea de éxito e de triunfar polo mundo adiante, non? Creo que agora mesmo estamos nunha xeración que o que quere é vivir aquí e prioriza defender a terra, defender eses vínculos, non? Que hai moita xente que está volvendo, que non recorda ter vínculos con isto, porque igual as súas familias non traían, non? A pasar aquí as vacacións de verán, aínda que non viviran aquí, e que agora mesmo están redescubrindo, non? Que existe este lugar e que lles encanta, e que aínda que non o sabían, hai algo que lles peta, e, bueno, eu son optimista en que isto se vai a revertir en breve. Eu, ademais, hoxe quería que tamén que podéramos transmitir aquí un mensaxe de optimismo que xa empezou con moitísima forza, porque eu creo que, e enlazo un pouco co que vos quería preguntar, non? Especialmente Noemí, porque ti é responsable, digamos, da Arca da Noe, non? A ver, eu son optimista pesimista. Optimista pesimista. Porque, a ver, ao final son unha resistente e levo hai 10 anos xa, non? Claro, pois te quería preguntar. E 12 traballando, intentando tirar polo rural, eu teño outro traballo e a miña, bueno, a parte para poder manter a Arca. Vou contar un pouco a miña realidade para que vexades que non é tan fácil e como moita xente que emprendeu no rural, pois que, bueno, no rural, en Vilar de Santos, por exemplo, ou na comarca da Limia ou arredores, que nos acontece un pouco isto, é bastante complicado vivir só diso. Eu tamén fago sustitucións de galego e de portugués e o difícil é que é moi difícil chegarlle á xente, non? Pois vender un produto, vender pois que a xente veña á miña taberna, non? A xente ten que vir. Na aldea non está ou morrendo a xente ou marchando. Entón sí que se necesita desde as institucións e desde as administracións pois que nos teñan un pouco en conta. E aparte diso tamén creo que é fundamental e que creo que estamos as tres de acordo, pois o traballo en rede, non? E ali sí que criamos unha rede de persoas que bueno, pois os das marmeladas carabuñas, os do pan de faragullas, pois intentamos facer rede e facer pois cousas en conxuntos, porque sí que sin rede e sin que as administracións sexan conscientes de que existimos é imposible. E que ademais no teu caso, claro, a Arca da Noe está nunha vila non na que o despoboamento é un dos graves problemas, non? Entón agudiza un pouco máis. Claro, sí, en Vilar de Santos este ano non sei quantos naceron, pero máis de 4 aseguroche que non, entón iso é unha realidade. Claro. Eu creo con todo que a pandemia tamén socialmente supuxo certa reflexión, non? De que tamén temos que vivir a outro ritmo. É certo que parece que xa se nos olvidou. E que tamén aí, pensando na calidade de vida, temos unha oportunidade, non? E que a veces temos que cambiar a perspectiva, non? Porque eu penso moito no que chamo efecto Rivadavia, e que teño falado moito tamén cun compañeiro do bloque de Allariz que sempre di que non entende de Rivadavia. Eu creo que ten razón, porque está ao lado dunha infraestructura da autovía da 52, que te conecta enseguida con Ourense ou con Vigo, está cerca dun gran foco industrial, que hai moita xente que vive alrededor da automoción, máis cara a Vigo e Pontevedra, pero tamén por aquí, ten termalismo, ten viño, ten unha zona bella espectacular, ten todo. O sea, Rivadavia ten todo, ten tamén unha tradición cultural apaixoante, e aínda así, pois, é unha vila que esmorece, que vas alí que moitas veces pois entre semana parece que non hai vida, etcétera, non? Entón creo que a veces tamén temos que cambiar a perspectiva, dicir, e por que non aquí, non? Por que non poder crear unha rede comunitaria, por que non apostar por pequenas cousas que poden facer que funcione a dinámica diferente, non? Se moita xente vai vivir a Ponteareas, por que non vai ir vivir a Rivadavia, non? Tendo cousas cerca que, bueno, pois o mellor, claro, evidentemente non todos e todas podemos irnos a un lugar o mellor máis afastado, pois porque o noso traballo depende de grandes centros de poboación, esa é unha tendencia enorme da sociedade actual, pero por que non sitios así poden ser unha alternativa e resistir e vivir cunha calidade extraordinaria? Creo que simplemente a veces nos falta ese cambio de chip, de ter un pouco de autoestima made in Ourense. E ademais falaremos logo diso, pero pensades que tamén o emprendemento precisamente pode ser unha das ferramentas que axude, non a única, non, pero que axude a poder fixar poboación, non, pois tanto, bueno, no conxunto dos concellos e vilas da provincia.
Sí, eu creo que sin dúbida, pero claro, é que ata hai pouco tempo nos vendían que o emprendemento era un señor blanco, cis, heterosexual, con traxe e con un maletín e triunfando de forma freelance polo mundo adiante, non? E tamén creo que xa hai algún tempo que hai outras que temos outra perspectiva do que o emprendemento. Bueno, eu son unha firme defensora da economía social. De feito, pois eso, Xeracción é unha cooperativa de traballo asociado sin ánimo de lucro, e esa fórmula das cooperativas, por exemplo, creo que é unha forma de fixar poboación fundamental, non? Primeiro é o emprender colectivamente. Penso que calquera cuestión que vai a transformar socialmente ten que vir dentro do colectivo, dentro dunha organización colectiva. Se ademais é unha organización que ten uns mecanismos democráticos, participativos, equitativos, e que fixa a poboación porque defende o local, non? Defende unha cooperativa non se asenta nun territorio porque sí, non? Se asenta nun territorio porque o coñece, porque quere sacar o mellor dese territorio e aportar esas persoas o mellor que teñen para ese territorio, non? É como un... entón é fundamental, claro, que esas fórmulas, como decía Noé antes, crear esa rede para poder sobrevivir en espacios que vemos como hostiles para a vida realmente, non? Espacios despoboados, espacios con moi poucos servizos, con medios de transporte que non vertebran o país, nin te fan estar en conexión con outros lugares onde sí existen eses servizos, pois ou creas espazos e balóns de oxíxeno, que son, non? Microcomunidades que te permiten esa supervivencia, ou se non é moi complexo. E ademais, no teu caso, de que traballas con vítimas de violencia machista, supoño que aí a cuestión dos servizos son fundamentais, non? Especialmente pois nas vilas máis pequenas, que moitas veces se lle quitas eses servizos, enfrentar este tipo de problemáticas é moi complexo e moi dramático tamén para as persoas, non? Na cuestión da violencia de xénero, os recursos agora mesmo son, por unha parte, absolutamente insuficientes e, por outra parte, non están atendendo as necesidades reais, non funcionan, non valen. Entón, non hai ninguén que estea reformulando en función das necesidades reais, non? Das mulleres e das crianzas que están a sufrir agora mesmo esta violencia. Entón, bueno, se sacan ao aire, se poñen uns requisitos e o que sucede é eso, é que as mulleres e as crianzas quedan absolutamente desprotegidas porque por unha parte os recursos non son suficientes e por outra parte non acaban de solventar as necesidades reais que se teñen. E nesta situación é sorprendente porque vémolo en moitísimas mulleres migrantes que sí están contemplando como rural para unha vez que sobreviven a esa situación de violencia, como empezar... Sí, que é moito máis fácil. Eso é. Eu creo que... Pero claro, elas teñen esa idea, pero unha vez arrancan para ali, se ven que non hai servizos. Que non hai servizos e que non hai maneira de conectar cos lugares onde os hai, non? E entón eso deixas totalmente sin ferramentas para poder enfrentar. Quero dicir, e sería moito máis doado pois invertir no que di, non é? Porque cando hai unha situación de necesidade acuciante e precisas unha rede, é moito máis sinxelo facelo no rural, porque xa isto levámoslo facendo no rural dende sempre, non? Vivir en comunidade, non habería que inventar nada novo, non? Isto xa o levamos dentro no rural. O problema é que nos estamos esquecendo e que ten que ser xa, non? Xa, que imos a un modo de vida cada vez máis de traballa 18 horas diarias, dorme, come o resto e olvídate de facer vida comunitaria, porque nos queren así, domesticadas, individualistas, cada unha na súa casa. Alienadas, sí. Totalmente. Nisto que comentan tía do tema da atención ás vítimas de violencia en xeral, todo o que ten que ver con dereitos, eu creo que o problema é que nos falta ser exixentes como cidadás e que os dereitos teñen que estar garantidos independentemente do lugar onde vivas, porque nos levan a esa dinámica de dereitos ao peso, non? Entón, se vives nun gran centro de poboación, tes como máis posibilidades teóricas, polo menos, de ter eses dereitos, e que non se adapta ademais á realidade que temos no país, non? E en materia de violencia machista, de feminismo, falamos moitas veces das contradicións, non? Co ámbito do Estado. Agora, co tema
da creación de redes de atención 24 horas ás vítimas de violencia sexual, que eu creo que é algo positivo, pero que temos que adaptar o territorio, non? E aquí, cando a Xunta fixo a súa primeira proposta, a idea era crear 4 macrocentros en Galiza, vinculados ás áreas hospitalarias, pero na primeira planificación non aparecía nen sequera de Ourense, nen sequera o hospital da cidade, non? Ti tes que ter unha previsión de como vas a atender a unha muller con independencia do lugar onde viva, non? E prever mecanismos nese sentido, porque o que están facendo é furtarnos dereitos como cidadás cando realmente temos obrigas e temos que cumprir con elas e temos que pagar os nosos impostos, non? Xa seguimos aos termos economicistas de todo. E aí a sensación como de que Ourense sempre perde, pero eu creo que tamén hai un Ourense que resiste, que non se resigna e que reivindica, e que tamén temos vitorias que a veces olvidamos, non? Tamén pois no ámbito do feminismo e da sanidade, Severín non se pecha, sen a sororidade por abaixo das redes comunitarias, especialmente do feminismo, pero de toda esa poboación de Ourense que sempre fluctúa entre a cidade e as vilas e as aldeas, non a teríamos gañado. E ademais eso engancha un pouco tamén que comentas ti, que desmonta ese tópico, non? Que din que moitas veces que en Ourense sempre votan os mesmos, que non un Ourense que se conforma co que hai, que están perdendo dereitos e servizos e que non os reivindican, non? Ou non pelexan, e realmente aí temos que combater un mito, porque que é todo o contrario. Eu creo que en xeral a xente en Ourense é resistente, é valente, e que iso é pois, unha etiqueta que nos colgaron e que non se corresponde coa realidade, non? E que aquí hai en moitos sitios proxectos máis ou menos colectivos de maior ou menor dimensión que son absolutamente referenciais e que habría que ver algún que vive cómodamente noutras partes do país vir aquí e sacalo adiante, non? Eu creo que tamén a veces temos que ter un pouco de orgullo ourensán, non? Ademais de orgullo galego, que tamén. Que é o mismo. Sí, efectivamente. E ademais no teu caso, non, que ti es profe, recuperando un pouco a cuestión dos servizos, non? Claro, aí, por exemplo, no caso do sistema educativo, se ti, por exemplo, es rapaz que non tes posibilidade de ir na túa vila a un instituto, ou tes que coller un autobús unha hora para ir a outro instituto, claro, ao final esa familia, non só rapaz, non, acaban abandonando esa vila indo para os núcleos onde teñen todos eses servizos, non? Entón, penso que tendo un sistema educativo que teóricamente é público e que ten que garantir un acceso a todo o mundo, tamén podería pasar, non? Que houvese unha garantía de, non sei como ves ti, pois é unha garantía de acceso educativo en todas as vilas do país. Hai que garantilo, aí o que fai a Xunta é aproveitar a mínima para intentar pechar unitarias, ir acumulando en grandes centros, e creo que tamén aí temos que aproveitar o cambio de mentalidade que hai de que canto máis grande o sitio máis se intenta saturar ese centro, porque logo outro tema é o das ratios e demais, pois tamén a potencia que ten eses centros máis pequenos para ter unha atención de maior calidade e un ensino como que deberían ter todos os nenos e nenas, que despois hai unhas ratios brutais e non reciben, non? E tamén aí temos exemplos, non? Eu coñezo un pouco indirectamente o de Allariz e Xunqueira, que xa o cole estaba saturado case en Allariz, e moitos pais e nais empezaron a levar os nenos e nenas ao cole de Xunqueira, que ademais ten un director, un equipo directivo que fai un traballo espectacular, e un cole que parecía que podía pechar en calquera momento, recuperou, non? E bueno, pois tampouco unha distancia tan grande e así pois pode estar máis repartido. Entón eu creo que tamén hai eso, hai que facer a reflexión de queremos un ensino máis con as ratios que permitan ás e os profes poder atender en condicións e por suposto ten que ser un dereito sen que un neno ou unha nena teña que estar 3/4 de hora nun autobús, non? E o modelo das unitarias pois hai que preservar o concepto, non? E non medir cantos alumnos ten que ter para que sexa rendible económicamente para a administración, non? Eu aparte quero falar pois tamén pois de outros servicios como o transporte, falaremos logo do que o tren en concreto, pero claro, eu penso, o vexo tamén pola familia, non, que é de aquí, ti vives nunha vila na que che quitan os servizos, entón tens que ir neste caso a Ourense para acceder a eses servizos, pero se logo ti non tes un acceso a un sistema público de transporte no que che permita hacer dun xeito rápido, vamos a falar rápido e de calidade non a eses servizos,
E claro, cando falo rápido é que non teñas pois como pasa moitas veces, eu que sei, pois en Celanova, que tes un autobús ás 8 da mañá e outro ás 8 da tarde. Entón, si ti non tes ese acceso a un transporte de calidade, ao final o único que faz, non sei como vedes, o de sempre, abandonar o lugar onde vives e ir para outros sitios pois onde non teñas que estar pois todo o día tirado no transporte, non? É certo que eso marcaría a diferencia. Está claro que non teríamos que ter un CIM en cada microvila ou en cada microlugar de cada parroquia ou calquera outro servizo, si tiveramos un país, unha provincia vertebrada, non? Si puidéramos conectarnos con esta obsesión que temos con chegar 5 minutos, 10 minutos antes a Madrid e temos unha provincia que para poder percorrela pois non estamos conectadas, non? Tardamos máis en chegar ao barco que en ir a Madrid. Que en ir a Madrid, Claro. exactamente. Entón, bueno, pues creo que eso que non nos lo podemos permitir, porque eso supón que quen nos goberna non coñece o país, non? Cando ti non coñeces como podería estar a poboación, como está a poboación asentada e como podería estar mellor, porque o que decía Noa antes, con respecto ao cole de Xunqueira, pois isto pasa. Eu vivo no Concello de Toén e hai anos había unha equipa directiva que foi brutal, traballaba por proxectos e demais. O cole xustamente da Valenzá, os dous coles da Valenzá estaban absolutamente saturados e había xente que empezou a subir dende Barbadás ata Toén e había xente que empezou a subir dende Ourense ata Toén e entón o cole empezou a medrar, non? Claro. É importante porque está claro que a calidade, si a equipa directiva se implica e ten responsabilidade, a calidade que pode ofrecer a nivel emocional, psicolóxica e académica un cole no rural non ten nada que ver. O sea, están situados no medio do paraíso que é a nosa provincia, onde as crianzas poden vivenciar todos eses coñecementos e poden coñecer a través de aprender facendo e aprender disfrutando, non? Do entorno no que viven. O do transporte é que unha das cousas que máis me enfada é do planeta. Primeiro, o tema do bus, porque a xente ten que saber que, ademais, porque eu cando falo con moita xente doume conta que pensa que o tema do bus é algo totalmente privado, entón, pois que hai menos xente, e as empresas pois fan o que lle dá gana porque tal, pero non, é que é algo que está dopado de cartos públicos, que son millóns de euros todos os anos, que é unha contrata pública, que hai un monopolio, que xa incluso hai sentenzas do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza desa absoluta mafia de incumprimentos, de cousas de seguridade, o sea, é un escándalo, un absoluto escándalo, e polo tanto é algo que sae dos nosos petos. E que ordenando, evidentemente non vas ter un bus con 50 horarios ao día desde todas as aldeas do país, pero uns mínimos de ter as grandes vilas conectadas cara á cidade, entre sí, pois sería o lóxico, non? E moitas veces é tamén que desde a veciñanza non se exixente e desde as administracións non se actúa, non? Eu recordo, por exemplo, que o Concello de Allariz pois negociou firmemente coa Xunta e coas empresas concesionarias para adaptar un mínimo as súas necesidades de transporte, non? Faltanos un pouco iso, e logo xa o do tren e que, en fin, decisións que se toman desde o despacho de Madrid e cun modelo absolutamente centralista, e que hai que ver o mapa, non? Da radiografía dos trens e logo cuestións que hai que facer presión política, non? Incluso, pois eso, eu que son veciña da cidade de Ourense, que vou a Santiago case a diario por traballo, e que o tren que temos dependen os horarios absolutamente de Madrid, e non só iso, senón agora estamos co tema dos bonos de transporte, pero que o noso é unha estafa, é que é un 60% máis caro que na franxa atlántica, non? Os prezos prohibitivos, que a xente non podería estudar en Santiago na universidade e seguir vivindo en Ourense. Iso son decisións políticas, e a proba é que o que non se podía rebaixar era imposible, pois agora estamos lo tendo gratis durante un tempo, pois por unha situación da crise de prezos e demais, pero, bueno, ao final é como o tema do prezo da luz, non se pode baixar ata que hai presión social e se baixa, non? Nada se pode facer, nada é posible ata que o facemos posible.
antes de darlle paso a Noemí, vou ler aquí os comentarios, comentar tamén a xente que nos estades a ver, que podedes deixar comentarios, preguntas, etcétera no chat. Pero aquí comenta Miguelito Mourisco unha cuestión que sí que é moi importante, di, por exemplo, na zona da montaña ourensana, sobre todo as persoas maiores vense obrigadas a desplazarse ao hospital de Ourense en coche particular ou taxi, e a broma no último caso non baixa dos 100 euros. E incluso tamén, por exemplo, eu sei por experiencia familiar, se tú, por exemplo, és unha persoa que tes que ir a diálise, tes que baixar a Ourense, hai xente que ven pois Celanova, Lobeira, Bande, Entrimo, etcétera, que fai a ruta recollendo nunha ambulancia a toda a xente maior, e botan horas e horas, marchan ás 11 da mañá, chegan ás 7, 8 da tarde con todo ese percorrido, cando pois é terrible, claro, para unha persoa maior é terrible, pero que ademais e van a Vigo tamén. Claro, e a Vigo. Entón, sí, que esa outra, que o noso hospital de referencia é case cada vez máis Vigo. Que... Claro, porque eses servizos, quizáis, pois neste caso que falaba de diálise ou outros, non os podes naquela zona pois centralizaros en Celanova. Non digo que teña que ser en todos, non, noutra zona pois Viana do Bolo, por dicir algo, non? Porque senón ao final é que comentan aquí, non? Que claro, taxi no caso de que podes pagar, pero se non o podes pagar, que tens que meterte nun bus ás 8 da mañá. No, pero é que é peor aínda, porque supoño que se refire á zona do macizo. Entendo que sí. E agora, por exemplo, nestas últimas semanas están tendo o problema de que por cuestións de saúde e persoais e de vacacións dos diferentes centros de saúde do seu persoal, están denunciando recorrentemente que teñen que ir a Castro Caldelas todos, non? Que, por exemplo, están movendo a médica de Monte de Ramo a Castro Caldelas. E iso, claro, que son as distancias no macizo que, ao final, é inasumible, non? E que estás obrigando demais aí a xente e que non ten unha rede de transporte, non? Entón está claro que nalgúns sitios pois hai que ir a xogar co modelo do tema do taxi a demanda, transporte a demanda, algunha cuestión deste tipo, non? Hai sitios como en Berea que se experimentou esa vía, sí, efectivamente. Pode haber acordos puntuais para facilitar, non? Os casos así máis complicados, pero o problema é cando tendes a centralizar todos os servizos, canto máis lonxe mellor, e a non prestalos. E que hemodinámica 24 horas no Hospital de Ourense temos desde hai 2 ou 3 anos, algo polo que houve manifestacións, recollidas de sinaturas, unha iniciativa legislativa popular, e que houve máis de 10 anos de presión ata que iso que é unha prestación básica para ter, claro, evidentemente, pois iso igual non o podes ter máis aproximado no territorio, pero polo menos na cidade, non? E logo xa intentar resolver como tú achegas a xente pois ao hospital para cousas máis puntuais, non? Bueno, é outro traballo que decíamos do de pico e pala da administración da Xunta de cargarse a sanidade pública e entón acabar recortando servizos e acabar centralizando todo, afastando, e o que iso supón que é despoboamento, porque está claro que cantas persoas maiores teñen que vir a vivir coas súas fillas ou cos seus fillos ás cidades por cuestións de saúde. Sabemos que é así, non? Se repite constantemente. É que ao final vai todo ligado. Claro. Non sei. E lanzando con esta cuestión do transporte, eu sí que quero xa preguntar en concreto polo tren. Non sei como vedes vos por un modelo ferroviario, que eu entendo pois que o tren pois quizáis non poida chegar a todas as vilas do país, pero por exemplo, e poño exemplos concretos, pois ter un tren, digamos, entre Valdeorras, pois que teñan unhas conexións decentes cunha velocidade tamén cun tempo decente, non? Que non, como falan ás veces que de Valdeorras a Vigo tarda 7 horas, bueno, pois que teñas unha conexión en tren, ou incluso que creo que ademais non hai liña, vería que facela, non? Pero que tú fagas un tren ata, pois incluso que pode ir a Celanova, Baixa Limia, todo por aí, non pensades que podería ser un servizo que, bueno, pois que podera arranxar moitísimas estas cuestións? Pregunto polo tren en concreto, claro, habería que avaliar logo impactos ambientais, todo ese tipo de cousas, non? Pero existen modelos como no País Vasco, non? Que teñen un modelo de tren de cercanías moi eficaz, non? E que está tamén axudando pois a fixar poboación. Eu xa non sería nin tan ambiciosa de construir. Co que hai, e que no noso podería país, adaptarse xa. Eu son filla de ferroviario e neta de ferroviario, entón para min o tren é o transporte maravilloso. E é que o noso país tiña unha rede ferroviaria extraordinaria. Pois hai
son coñecidas, non? As numerosas estacións abandonadas e bueno, sobre todo aquí na Ponte, en Ponte Canedo, de onde eu son, pois a estación e o ferrocarril é como algo moi cultural e estábamos moi ben conectadas. Eu recordo a compañeiros de maquinistas de traballo de meu pai que nunca tiveron nin carné de conducir nin coche e se movían por todo o país e nunca tiveron ningunha necesidade de, non? Para marchar á praia, vamos en tren, para ir á aldea, imos en tren, para irnos, imos en tren. E, bueno, e a poboación se desplazaba e había moita máis xente poboando rural e viñan a Ourense pero se fixo todo ese camiño andado se veu para atrás. Xa non é que teñamos que facer novas vías, é que esas vías deixaron de empregarse, esas estacións deixaron de empregarse, eses trens deixaron de empregarse. Agora mesmo, cantos trens deixaron de parar no Carballiño? E non estamos falando dun lugar tan despoboado. Pois é complexo que a xente que iba a estudiar a Compostela dende o Carballiño agora ten que vir a Ourense para coller o tren para ir a Compostela. E pagar o triple. Claro. Entón, todo se fai moito máis complexo. Claro, ademais imaginemos que por que non? Porque un rapaz, unha rapaza pois Xinzo de Limia ou de Celanova, pois que poda ir dende o seu sitio a estudar ou as clases a Compostela, por exemplo, por que non? Ou que unha rapaza de Xinzo de Limia pois poda coller o tren e por dicir algo, en 20 minutos, 15 minutos estar en Ourense para ir ás súas clases, non? Eso podería ser accesible, non sei como vedes. Si, ou ter unha oferta de autobuses e despois coller o tren aquí. Claro. Sí, está claro que aí retrocedimos en moitos aspectos e que xa co que hai, o sea, coas redes ferroviarias que xa existen e que se foron abandonando, cabería a posibilidade de prestar servizo de outra maneira, non? Tamén para vertebrar polo menos o eixo Ourense cara a Vigo, Ourense cara a Oriente Valdeorras e Ourense cara ao sur, cara a Gudiña. E iso non se fai por centralismo e por unha política privatizadora tamén, porque nestes últimos anos tamén o que era o sistema público ferroviario, que xa tiña moitos problemas, cada vez é menos público. Vémolo, nos que estamos en contacto con xente do sector ferroviario, moitas veces os trens que paran de circular e que se suspenden a Santiago é porque non hai maquinistas, porque non hai quen os conduza, non? E hai unha patada pelota entre os que manteñen as vías, non? Todo que a DIF e o que é a operadora de Renfe, non? E vamos, que iso é algo absolutamente elemental e que incluso pensando xa na propia cidade é que, por exemplo, de Santiago o último tren ven ás 8:20, bueno, 8:18 e 17 agora. Un absurdo, non? Quen vai poder compatibilizar a súa vida laboral ou estudantil con eses horarios, non? E ademais hai unha falacia que é a da rendibilidade económica, non? Primeiro, un servizo público non é unha empresa, non ten que ser rendible. E segundo, hai liñas que teñen moi alta demanda que xeran beneficios que aumentan pasaxeiros e teñen que compensar o outro que se chamaba servizo de obriga pública e que cada vez, pois, por unha óptica centralista, que aquí iso importa conectar grandes cidades con Madrid, se abandonan, non? E por falta tamén de que haxa un goberno na Xunta que queira exercer a súa capacidade política e que hai territorios, xa non me vou ao modelo de Cataluña ou de País Vasco, pero que Cantabria, que ten unha orografía que tampouco é a meseta, ten unha rede de cercanías, non? Por lo tanto, pois aí eu creo que hai algo absolutamente clave e máis nun contexto no que nos estamos cargando o planeta e temos que deixar de empregar combustibles fósiles e reducir o uso do coche, non? E máis en Ourense que xa temos unhas temperaturas moi altas moitos meses ao ano, non? Comentan por aquí, por o chat, dende Pontevedra na fin de semana só hai un bus ás 7 da mañá e o domingo ningún. E hai, eu lembrome, hai 15 anos que había varios buses xa só pola mañá dende Pontevedra. Comentan tamén por aí que, a ver se ves aí, as comarcas e tribes Viana, Valdeorras e Monterrey que sufren moito, e efectivamente, porque son zonas aparte que, claro, aínda máis ailladas, non? E no teu caso, Noemí, tú que traballas pois no ámbito cultural, non? Coa Arca da Noi, supoño que a oferta cultural tamén digamos que lle afecta moito esta perda, non, de poboación, esta perda, digamos este abandono das vilas, non? A hora de ter unha oferta tamén de calidade, digamos que todas estas problemáticas que estamos tocando agora afectan tamén na demanda e na oferta cultural, non? Sí, un pouco. Claro, a ver, a miña idea cando eu criei a Arca un pouco foi iso, a falta de
Entón dixen, quero levar un proxecto cultural á miña comarca e que haxa unha programación cultural, musical, exposicións e un pouco. Esa foi a idea inicial. Pola falta de... E ademais que supoño que nesto tamén influe o que comentamos agora, non, o tema do transporte, podería beneficiar moito. Claro, a ver, moitas veces, bueno, que o transporte moitas veces músicas que veñen de fora, que chegan a Santiago, chegan no avión, chegan a Santiago, non teñen maneira, teño que vilos buscar a Ourense. Claro. Non hai maneira de que cheguen a Vilar de Santos. Bueno, de Xinzo a Celanova pasa un autobús a semana que é pola estrada pola que está Vilar de Santos. E entón iso, en Vilar de Santos non tes maneira, tes que ir a Xinzo en taxi ou a pé ou en bicicleta, se non tes carro non tes maneira de chegar. Ou incluso tamén pois a xente que vive nos arredores, nos concellos arredores, non, se quixera pois ir, por exemplo, a un concerto un sábado, tamén eso xa sería moitos... falar de medios de transporte para que veñan os concertos, bueno, eso xa é unha utopía. No, pero bueno, que houbera unha conexión, porque non? Sí. No, bueno, xente, sí, grupos de persoas que se xuntaran para non sei, para levar o seu carro e organizarse, sí, pero non sei. Bueno, unha rede de transporte pública que pasara por ali para vir aos concertos, dubido. E pese a iso, a Arca é un éxito e agora as de Ourense, que non temos oferta cultural en Ourense, puxemos a Arca a respirar aire fresco. Canta xente vai de outros concellos ata lá un concerto, sea moitísima, non? Bueno, a ver, é complicado, claro, non lle preguntas a cada persoa. Hai xente, bueno, ven de toda de Ourense, da cidade, de Allariz, de Xinzo, dos concellos de arredor, da comarca en xeral e de outras comarcas. Outro día estaba cheo de xente da comarca de Verín e da Galiza en xeral, do norte de Portugal tamén temos público. Comentan por aquí o Blablarca para ir a Arca. A Arca ten máis oferta cultural da que moitos concellos, xa case non é ter presuposto, ter vontade, e é verdad, ou seja, incluso para as persoas que somos de zonas máis lonxanas, ou seja, poder ver a actividade que desenvolve a Arca cada semana, non, é unha barbaridade, e pon claro, pon un pouco pois sobre, digamos que saca un pouco as costuras cando dende moitas institucións pois non organizan unha rede cultural de calidade, cando podemos ver que se hai vontade, podemos xa non digo facer algo tan importante como fai a Arca, non, senón pequenas actividades que axuden tamén a dinamizar, non, porque falaremos logo de eso, que tamén as actividades culturais xeran identidade nos propios sitios, non? Bueno, aquí en Ourense temos que facelo eso dentro do activismo, non? Temos a Galleira que tratamos de organizar cousiñas, pero claro, por esa resistencia e por ver a inacción e a absoluta debacle cultural que dentro do Concello de Ourense se fixo, non? Coa cuestión cultural. Claro, que ao final vimos de aí, de levar, non sei, 20 anos, 20 e pico mínimo na resistencia cultural, non? E creo que as tres que vimos de aí. Que aí habería que sacar un día a debate de o activismo cultural é necesario, pero moitas veces cando estás permanentemente en resistencia, claro, tamén é moi cansado no sentido de que habería en algún momento que avanzar cara que todo, o sea, non digo que se normalizase todo nunha vía institucional, porque non, porque creo que ten que haber ferramentas fora do que é o mundo institucional e que sexa o tecido popular, non, que construa esa rede cultural, pero tamén digo que como dicilo, vamos a ver, que se sean conscientes de que se claro. O activismo non pode asumir a responsabilidade que a institución ten para facilitar, para xerar, para alimentar, non? Claro. Eu creo que aí un pouco a lección que saco é que o activismo nos ensina que é posible tendo moito en contra, e que entón cando hai oportunidades de ter algo a favor, porque a veces en Ourense xa non é que se aposte por algo, senón que non se poñan obstáculos, pódense facer as cousas de outra maneira, non? Eu creo que tamén nos últimos anos vimos desde algún concello, como por exemplo desde Verín, impulsouse unha programación cultural que deixaba moi en vergonza a terceira cidade de Galiza, non? Entón, pois, creo que esa retroalimentación e que como hai ese activismo de base fai de espello do que logo despois quen ten responsabilidade institucional ten que non cooptar, nin copiar, nin mimetizar, nin acaparar,
pero sí ter unha inspiración de que se poden probar cousas, non? Pois é absolutamente heroico para min o tema da Arca da Noe, que unha iniciativa que xorde de moi poucas mans poida andar ese camiño, pero iso ten que ensinar as institucións que teñen que arriscar aínda máis, e facer pois unha aposta máis arriscada porque teñen un colchón, non? E un colchón pois sempre axuda a arriscar. Creo que tamén a veces en Ourense, individualmente para o emprendemento, nos falta un pouco iso, ter espellos no que mirarse, por iso tamén creo que aí é moi importante a rede que hai cada vez máis no mundo cooperativista de, bueno, pois agora que estamos tamén conectadas, ten as súas cousas malas a veces, pero ten tamén as positivas de ver espellos no que mirarte. E creo que tamén aquí a veces en Ourense, precisamente por isto da emigración e de non ter a veces ese apoio da rede e da propia familia e estas cuestións, pois fai que nos retrotraemos un pouco, pero tamén que a veces hai apostas moi arriscadas e que van pa diante e que son moi valentes e que tamén temos que recoñecer con orgullo. Bueno, e despois desde as administracións que apoien tamén e que eu penso que o papel tamén fundamental no eido cultural, ademais de, por suposto, ter unha programación propia e demais, para min viría tamén moito o tema da facilitación, non? Que xa eso moitísimo pedir. O mínimo sería non obstaculización, non? Aquí vemos que, por exemplo... E facilitar a rede tamén, é necesario. E facilitar que nos coñezamos todas e todos. Crear espazos, eso, eso é fundamental. No Concello de Ourense, aínda, eso, xa non é que non teñamos a facilitación, é que temos, por exemplo, por este lei de ocupación de vía pública, por ordenanza municipal, que temos que pagar, non? Se facemos algo na rúa, sin ningún ánimo de lucro, dende unha asociación, temos que costealo, temos que pagar por metro cuadrado, non? Entón, bueno, xa é, e de aí, pois, a complexidade que nos últimos anos tiveron iniciativas como a Vela Áurea, non? E demais, para tirar para adiante, que eso, xa non que non fagan, que nin fan nin deixan facer. E que ademais eso elitiza a cultura completamente, claro. Se tes que claro, pagar... pero despois ven unha empresa privada que vai a falar co alcalde, entón lle ceden voluntariamente. E que en Ourense xa vivimos na Gallera un desaloxo dun perigosísimo recital de poesía, presentación dun libro que en fin, e creo que en Ourense tamén no ámbito do teatro, por exemplo, con todo o que supuxo Sarabela, todos os ciclos de teatro alrededor do impulso da propia escola da Universidade da propia Sarabela, temos o exemplo de como había aí un fervello, non? Había aí, bueno, pues algo que naceu do activismo tamén, por así dicilo, do teatro de base, que medrou, que se consolidou, que creou unha rede que todo o mundo en Ourense tivo acceso das nosas xeracións a poder consumir produtos de teatro sen mirar o seu peto, no propio instituto. Todo iso vimos ata onde se podía chegar de ser referencia internacional con apoio público e vimos como cales eran as consecuencias desa perda de apoio, non? Que é algo que, bueno, que vai resistindo algúns dos festivais de teatro, pero que vai atopando moitos problemas e ao final quen perde a veciñanza, que ten menos espazos os que acudir e non pode exercer ese dereito á cultura que tamén temos que defender como un dereito. Comentan por aquí polo chat Monfoli que o do transporte é unha utopía, 2 vilas a 10 km e ningún bus pola estrada da aldea, e iso é dramático porque ao final se non teces tamén vínculos, non, e conexións entre as vilas máis próximas, tamén un problema, non? Comenta Xiro sin gracia, as tabernas nas aldeas non deberían pagar os mesmos impostos que os que estean en lugares de máis poboación, e iso pois sí que habería que sacar o debate porque ademais a taberna e máis en lugares máis pequenos tamén xeran digamos, crean unha identidade, son un lugar de encontro moitas veces de socialización e, bueno, eso sería unha cuestión moi interesante. Tamén di Ramix Gezeta que a Arca é unha miragre que temos na Limia totalmente inimaginable, imposible, ata que chegou Noemí e botou a andar. Falan tamén aí dunha universidade popular. E ademais eu na cuestión esta da cultura falamos así de cultura en xeral, pero logo tamén creo eu que habría que falar de modelo cultural, non? Porque eu falo un pouco, porque eu ainda que son de Pontevedra, sempre o digo porque vivo en Vigo, pero son de Pontevedra, porque en Pontevedra tamén temos identidade. En Vigo, por exemplo, claro, temos un modelo cultural que vexo que tamén que se empeza a imitar noutros sitios de o mellor concerto do mundo con unha persona que sexa máis viral, con unha persoa que sirva, bueno, que faga algo moi chamativo, o sea, é como que se están intentando construir esa cultura
de masas a golpe de talonario, deixando numerosas iniciativas máis pequenas, non? E que poden ser moitísimo máis enriquecedoras en prol, como digo, pois dese novo modelo de, bueno, pois das luces LED, del artista de non sei onde, non? Que non podemos chamar cultura. Claro. Eso non é cultura, eso é espectáculo, claro. Non? E pode vir aquí unha persoa, bueno, quen queira a dar un macroconcerto, pero eso non é a nosa cultura, non? A nosa cultura nace do teatro, non? De onde somos, de onde vimos, e nós sabemos que cultura temos e que cultura queremos alimentar e queremos que non morra e queremos que siga, claro, pero dende a administración isto non o teñen claro. E non o teñen claro nin a nivel de Concello, nin a nivel de Deputación, nin a nivel de Xunta. E desde aí se fixo un traballo importante tamén para desvirtuar. Vámolo a ver próximamente no Entroido, aquí en Ourense, non? Estaba pensando niso. O ano pasado foi absolutamente terrible, o que fixeron xa o propio Xoves de Comadres, que foi traer un DJ para a Praza Maior, poñer unha carpa e desvirtuar absolutamente o fermoso que é o Xoves de Comadres en Ourense, non? Ou todo o Entroido. O sea, dalles igual, traer unha charanga por aquí, que un DJ por alá, que a Panorama por outro lado. O sea, non hai nada, non hai ninguén ao mando de eso, de que é a cultura, que é a nosa cultura, que é o noso Entroido, que imos a reivindicar con isto, que... E ademais eu quería falarvos e sacarvos o tema do Entroido precisamente porque é o gran fenómeno que hai tamén nesta provincia que está aí a nada, bueno, iba a decir a semanas, pero o Entroido están. O Entroido xa empezou. A xente que ten sorte de vivir en sitios que non son o centro da cidade de Ourense están de Entroido xa. Algúns antropólogos din que o Entroido comeza co inverno, entón que ou incluso o día 1 de xaneiro, non? Entón estamos en Entroido, non? Eu si quería preguntarvos unha cuestión que a min me parece importante porque eu sí que o percibo tamén pois ao longo destes anos nos Entroidos e é que hai como un doble pensamento, non? Que por unha parte teñen medo de que os entroidos que se masifiquen e que se desvirtúen e polo tanto perdan a súa identidade, non? Pero a vez tamén que os entroidos, claro, se os vemos como eran hai 100 anos a como é agora, mudaron, non? Agora son tamén un motor económico, un xerador económico para moitísimas vilas, non? E que para moitas vilas ademais dinse, claro, que non é o único que temos en todo o ano. Entón, como poder conxugar iso, non? Como pensades vos que se pode conxugar sen que se desequilibre moito a balanza entre pois sustentabilidade, pero tamén pois que poda repercutir positivamente a nivel económico neses lugares. É difícil, eu creo que non hai que promocionalo máis, é que hai que coidar o que temos, non? Eu creo que hai que facer unha valorización e unha educación tamén no propio ensino, pero tamén social sobre o que é Entroido e como respetalo. Eu creo que afortunadamente moitas localidades de Ourense tense avanzado nesa liña, non? De poñer un pouco de freo a masificacións e a desvirtualización de convertilo en só orquesteo, non? Que ten que haber sitio para todo e valorizalo como un legado, non? E creo que niso, con todo que a todo mundo nos preocupa pois que haxa unha desvirtualización, creo que niso que se ten avanzado na divulgación, na propia conciencia da xente, estánse recuperando, aí Antía pode contarnos moitos entroidos por aí. Entón, eu son optimista, non? E creo que tamén, vinculando isto co anterior, que nos o gran problema que temos é que vivimos nun contexto de uniformización cultural e de barrido consciente da cultura da lingua galega, non? E que aí tamén en Ourense temos que sacar peito porque temos moitas tradicións que a veces poñemos o foco en pois todo o tema vinculado non sei, a sega ou a castaña, moitas cousas que en algún sitio se están intentando recuperar un pouco, a veces poñemos o foco en negativo de isto xa non se fai, isto xa se está perdendo, pero tamén hai moitos sitios nos que están recuperando o legado, que están inventariando, que están gravando todo iso e que aínda hai moitas cousas que nos conservamos e que noutras partes pois houve un proceso de urbanización tan bestia que non e que temos aí unha potencia, non? Eu creo que hai que coidar moito o equilibrio e que para iso é clave a educación da sociedade niso, en querelo e en respetalo. En Xinzo hai unha asociación da pantalla e hai xente que leva moitísimos anos
intentando que non se desvirtúe e que non se perda a tradición en sí, pero sí que por outro lado é necesario que veña a xente a Xinzo, porque moitos dos hosteleiros de Xinzo e restaurantes viven ou viven meses do que fan no Entroido. Entón, para esa xente é necesario que tamén haxa xente, tendo en conta iso, que o que di Noa, pois a xente que veña, que respeite e que saiba o que é o Entroido, porque senón non veñas, non te queremos. Claro, eu aí, con respecto ao Entroido, isto é unha ferida miña, sei que é unha ferida miña, porque eu son da Ribeira Sacra e creo que houve unha pérdida absoluta dese espazo coa masificación do turismo. Eu entendo que o turismo pode ser unha fonte de ingresos, pero o equilibrio é delicadísimo. E, ademais, non é algo como que pensemos agora e se poida facer un protocolo e que quede aí, non? Penso que temos que estar, como todo o tempo aí, un montón de xente pensando non en cuestións puramente económicas, non? En que esta, pois eso, por a cuestión da hostelería... O límite é complicadísimo, Polo. No, eu estou a favor de mantelo totalmente, o sea, vamos. Eu, de verdade, que teño aí como unha do importante con respecto ao turismo. En Xinzo traballase moito ese tema, porque foi un dos entroidos que máis masificados. Sí, con respecto ao entroido e en calquera outra cousa. Pensar que na Galiza a única nosa fonte de ingresos con respecto ao que sexa é o turismo, para min é un erro. Sí, porque en cada lugar e é demoledor, arrasa con todo, eso sí que fulmina, porque incluso en esos lugares onde di Noa que se están recuperando algunhas cuestións tradicionais, non? Pois podo decir, no caso de Purdeus, da miña aldea, o tema da pisa da castaña, pero se en realidade o que facemos da pisa da castaña é só unha paparotada. Si, ou un enfoque para fora. Exactamente, para que veña xente. O vimos coa viticultura heroica. Agora, na nosa zona, o sea, xa se fan festas elitistas para peña que paga unha pasta por levar un saco de uvas por... No. Xo que é complicado, porque que é moi complicado. Aí é moi a min isto lémbrame o Entroido de Manzaneda, por exemplo, que ali o ano pasado dicían, bueno, o ano que ven veste outra vez, vas vir antes nos días que xoseimos a xente daqui, pero non vas vir vas coller o fulión, vas meterte nele, vas ser un máis, non? Entón, claro, porque eles queren precisamente fuxir un pouco desa cultura tamén de ir ver, non? Que di, non, ti és un máis aquí, participas, porque senón rompes tamén esa dinámica, non? Que hai no Entroido. Sí, logo que dicía, non, de respetar, eu fui moitos anos a Manzaneda e recordo unha vez que había ali, bueno, pues unha xente que pois xusto puxose a chover, bueno, e a mal tempo e lóxicamente non saliron porque non querían derramar os bombos. Entón ti vas, se hai sorte saes, se non, pois estás nas tabernas dunha pa outra e a xente como medio rosmándolle aí, en plan, mira, que isto non funciona así. Este show non é para ti. A xente decide... Ese é o conto. Ademais, normalmente a xente que non quero generalizar, non? Pero cando a xente ven en modo turista, ven eso, a ver, non a participar de algo, e ven como a solo a recoller este espectáculo que fan para min. Como que isto fose marinador e non houvese ninguén aquí e solo facemos un espectáculo para ti que ves de fora, non? Para que vexes e nos digas, que bonito, que ben o facedes. Hai moita incomprensión con Entroido, é outra das cousas coas que os de Ourense nos sentimos incomprendidos. Eu penso que coa cultura en xeral, non? Sí, pero eu creo que a xente para aí fora non toda entende o que é o Entroido para nós, o que é emocionalmente e de respeto e demais. Non podes ir a Laza e meterte cun peliqueiro porque é unha figura sagrada. Efectivamente, que todos vimos ese vídeo. E outra cousa, antes cando falabades, eu pensaba, bueno, pois iso no tema dos espazos, do turismo, das festas, pero tamén algo que aquí nos pasa co termalismo e que a min me obsesiona, porque estou ata as narices do enfoque do termalismo só como algo turístico e pros de fora, non? Vémolo na cidade onde se buscou pola vía dos feitos acabar co modelo de termalismo público que había, non? Eu entendo que vivir en Ourense
nacer aquí ten que ser diferente a vivir e nacer noutro lado, e que temos iso e que temos que telo integrado na nosa vida, tamén no sistema sanitario, na investigación, noutros aspectos, non? E telo como algo que nós podemos empregar ou gratuitamente ou a un prezo moi simbólico para o noso propio desfrute, non? Non só para que veña xente a visitarnos. É algo que aí temos un potencial que as poucas veces que se aproveita é pensado únicamente como un paquete turístico, non como unha cousa que está aí e que é público ou deberá ser público, igual que a auga, o aire e tantas outras cousas dos recursos naturais, non? Vou ler por aquí os comentarios antes de pasarse ao final. Non sei canto levamos, se me din por aí atrás, canto levamos, 1 hora máis ou menos, non? 1 hora. Vale, comentan por aquí o problema é precisar de turismo no Entroido que gaste, pero solo velando o que os bares venden botellíns. Outro modelo non se oferta no de que se achegue xente ao Entroido rentabilizar esa visita. Tamén que o Entroido é para o pobo e a xente do pobo, as masificacións se turpan. Dicen por aquí que habemos de comer turistas. Comenta Miguelito Mourís que xa o problema son os que non saben respetar o que é o Entroido, e comenta por aí, agora sí, no, termalismo, economía, problemas e solucións importantes. No, hai problemas hai moitos e temas hai moitos que tocar, non? Solucións hai moitas, pero hai que poñerlle... Hai que facelas, hai que poñerse a elas, non? Entón, eu, para ir rematando, teño por aquí un cuestionario final, que me digan por aquí atrás se me dá tempo a meter algunha pregunta ou ainda non, ou paso xa ao cuestionario, como vedes? Vale, pasamos xa ao cuestionario. É un cuestionario que eu fixen que seguro que a xente que nos seguides dende Orgullo Galego lembrades que facíamos o comezo, e son 5 preguntas que lle facemos pois as persoas convidadas, e que a miña idea é poder recuperar este 2024. Entón hoxe traio 5 preguntas pois que adaptamos a Ourense, non? Entón, se pode ser que as respostas teñen relación con Ourense, e senón non pasa nada, poden ser en xeral. Entón, vou a comezar contigo, Noa. Son 5 preguntas, podes darme 5 respostas ou varias, tampouco quero hoxe aquí comprometer, non? Entón, a primeira pregunta que te fago é un Entroido. Pois para non querer comprometer, empezas ben. Por eso xa dicía previamente, non quero comprometer, porque Entroidos hai moitos, non? Pero un Entroido que che... Non podería escoller un, pero xa que antes falábamos do tema de Manzaneda, recordo con moito cariño despois da pandemia, cando se foi recuperando aí, ir a un moi especial que facían nunha parroquia, non puedo dicir o nome para que logo se manisifica non me boten a culpa, que era un ritual moi bonito no que viñan o fulión e xente doutra parroquia e pedían entrada con unha cousa así moi teatral, e foi moi emocionante porque levaban iso 2 anos polo tema da COVID e sobre todo porque tiñan poboación moi maior e tardaron en recuperalo sin facelo. Había xente que levaba moito tempo sin verse e vivindo, pois tamén acompañada de xente dali, e foi moi emocionante. Un monumento? Pois quedaríame co patrimonio que temos de castros. Pois o de Santomé, por exemplo, que eu teño así como algo moi relacionado coa infancia e así, creo que aí en Ourense temos moito que presumir. Un libro? Pois algún de Antón Tobar, que é a case veciño aí da Noe e que me deu sorte na oposición que aprobei. Un lugar para visitar? O Macizo Central. Unha creadora ou creador de contido en galego, e isto explícome, pode ser unha persoa que cree contido en internet, pode ser unha escritora, pode ser unha diseñadora, artesá, ou que sexa. En galego? Entón ten que crear con palabras. Ou en xeral. Pois, mira, eu pensaba en Mondeván, que é un artista plástico que fai grandes murais de grandes dimensións e que creo que é moi característico e que a xente cando o ve pensa Ourense. E que nos fai moita falta iso. Noemí, pasamos a túa quenda, un Entroido. Entroido, son da Limia, debería dicir o de Xinzo. O de Xinzo é un dos mellores do mundo, pero hai outros que son maravillosos. O Entroido é un sentimento.
é unha maneira de estar no mundo. Entón eu levo desde bebé disfrutando do Entroido e sinto como iso é un sentimento. Un monumento. Un monumento, pois a Torre do Castro, que está no Concello de Sandiás, que é unha das torres que controlaba a antiga Lagoa de Antela. Un libro? Un libro, tiña pensado as historias de Terramar, de Úrsula K. Le Guin, que é americana, non é de Ourense. Bueno, pero está ben. Seguro que ten algunha conexión que... Seguro. Ten. Seguro. Un lugar para visitar? Un lugar para visitar a Santa Mariña de Augas Santas. É unha creadora ou creador de contido. Eu prefiro unha cantora, que para min é unha referente, bueno, é unha das referentes da música tradicional e da música galega en xeral, que é a Uxía Pedreira. Antía, tocouche un Entroido. Bueno, pois eu, para xa non quedar mal, vou decir un que aínda temos por recuperar e que temos ao compañeiro Xan en Parada de Sil e temos pendiente recuperar o noso Entroido ali. Entón, ese é o que temos pendiente. E que ademais a xente cando ven de outros sitios a provincia de Ourense a ver os Entroidos se subera a diversidade que hai, alucinarían, porque hai outros menos coñecidos, non, que son impresionantes, non? Un monumento. Pois mira, un monumento para min que marcou moito, como decía eu, son do barrio de Ponte Canedo, e para min a Ponte Romana é moi identitaria, e cando cruzamos a Ourense, que nos lle decimos ir a Ourense... Hai que facer outro especial da Ponte Canedo. Exacto. Veña, está Pois para min a Ponte Romana ten... Un libro. Pois o libro é O Cento Voando, de Xela Paris e Andrea Nunes, que non son de Ourense, son de Compos, pero falan dun tema que é un eixo moi fundamental da miña vida, que é as non monogamias, e da miña tribu e a miña familia, que é a rede de apoio máis potente así. Un lugar para visitar. Pois non o vou decir moi alto, para que non se nos masifique, pero é un lugar máxico na Ribeira Sacra e é o regato do Batán. É un regato pequeno que vai a desembocar no río Sil e é un entorno moi máxico. E unha creadora ou creador de contido? Pois aquí non teño ningunha dúbida, e para min o noso Eric, que é un rapaz transquilo, que é un ser máxico tamén, que temos a sorte de ter na cidade de Ourense e que é un creador brutal de contido en galego. Pois con esta última resposta chegamos xa ao final. Comentan por aquí que é moi típico da zona dos Boteiros, entendo que se refería que comentaba Noa antes dos Entroidos. Entón nada, eu en primeiro lugar agradecervos que, bueno, pois poder estar hoxe aquí un martes, non, nesta conversa tan interesante que se me fixo tan corta. De feito, eu fixen algunhas preguntas e máis, pero quedaronme a metade por facer. É o que pasa en Ourense, que a xente ven namorado de Ourense. Enredamos. Claro, enredamos e nada, darvos as grazas pois por poder contar hoxe aquí convosco. E logo tamén, bueno, pois agradecer a xente toda que estivestes participando no chat. Vexo que seguía habendo actividade. Entón, para quen entrou ao final, comentar tamén ou namoran en Ourense, di o detais. Tamén os hai que namoran en Ourense. E para quen viu tarde, dicir tamén que o que comentaba ao comezo, non, que esta conversa quedará nestes vindeiros días subidos na nosa canle de YouTube, tamén en formato podcast no iVoox. Se todo vai ben, como digo, porque ás veces teño moitos problemas aí, tamén subiremoslo ao Spotify. Graciñas a ti, Sonia. E nada, agradecer que estiverades aí unha vez máis, darvos as grazas por facer parte deste 100 directos, porque, bueno, vos sodes fundamentais para eles. Temos milleiros de visitas, todos os días temos reproduccións nestes directos sobre, bueno, mitoloxía, lendas, historia, actualidade, moitísimos temas. Hoxe tamén queríamos tocar algo que é Ourense, non? Que eu creo que, como di o título, sen Ourense non hai país, porque Ourense é fundamental para o noso país. Ademais, eu que son 50% ourensano, pois tamén quería falar
disto, non? Bueno, ahora se empezan por aí as arengas o barrio da Ponte, non? Entón, nada, agradecervos novamente a vosa presenza. Nos próximos días volveremos con outro directo. Iniciaremos xa, o podo adiantar aquí, as terceiras xornadas en Troido, nas que estarán entroidos tamén de Ourense, como o da Xironda e outros máis que podo... Sen Ourense non hai entroido. Claro, que sen Ourense non hai país e sen Ourense non hai entroido, non? Entón, nada, novamente, darvos as grazas. Espero que poidades estar, pois, nos 100 seguintes. Chao. Chao, graciñas. Gracias.